que se larga eso, ¿no? Esto hai que decirlo, que apoyamos o... No, é que xa estamos moi emocionados, Abelino. Estamos emocionados. Emocionados porque un ano máis ser nominados. Eu creo que ti e eu somos únicos na historia, Que nos nominan todos os anos. Todos os anos. Non nos dan o premio nunca, pero nominan. Pero mira unha cousa, estas luces de todas as maneiras non son para nós. Xa sabemos, señor, que non estamos demasiado... Sí. Non son unhas luces que nos queden demasiado ben, pero claro, estamos entre bambalinas a punto de sair para recibir o premio da nominación. Claro. Dixeches eso da luz, xa é directo isto? Sí, ou é gravado? No, ahora xa podemos... Afina. Venga, Astor, venga, aquí para Canal Cultura, vale? Vale. Pois xa que estamos para Canal Cultura de Marina Sánchez, decirvos que xa non é sorpresa, nominaronnos outra vez, por eso estamos aquí entre bambalinas os dous. Para nós o OUF xa é o OUF 29. Outra nominación máis, Dice así, Ourense Film Festival. E o de 2024, bueno, pois os anos son anecdóticos. Pensa que vais inaugurar a gala con aquelo de Adolfo Domínguez, que a arruga era vela, Non sei se problema non temos, sabes que non temos arrugas. Con estas luces témolo, pero bueno, xa sabemos que é falso totalmente isto, Isto imposto, impuxeron a previa. Despois xa nos dan. E ti como te sintes? Porque claro, tantos anos nominados. Bueno, vamos a ver, tamén hai moito esforzo detrás. A ver, non sei que non escatimamos nin esforzos nin horas de dedicación, Abelino. É dicir, eu penso que é bastante lógico que nos nominen. Outra cousa é que cheguemos a telo nas manciñas, a copa, con esa calpurnia tan bonita, Levamos, a verdade é que levamos moito tempo turrando pola cultura. Claro. Bueno, toda a vida. Agora que falas desto do cine, eu acórdome daquela vez cando nos coñecemos, que estábamos facendo os ciclos de cine clásico de Ourense. Efectivamente. Con Abelardo Gabriel. Sí. Que che parece se lle mandamos desde aquí, que sería o seu sitio preferido, un bico para o ceo a Abelardo? Un bico para o ceo, Abelardo Pérez Gabriel, gran actor, Viaxeiro, gran persoa, o Gabriel. Viaxeiro das estrelas, ali nos coñecemos. Ese día, justamente. Bueno, o cine foi seguindo, foi continuando, e nós tamén, a través desa andadura, bueno, o que si teño que decir é que o traballo que ti faz chegando a todos os actos culturales, e digo agora aquí en público, vas a ter que moderarlo un pouco, Marina, porque estás traballando... Sí, agora xa toca escoller. O que pasa é que como fago a escolla? Pois mira, eu vouche decir unha cousa, faina da seguinte maneira: se preciso un día descansar, descanso, e o que lle tocou, pois tocou, a vida é así. Pero despois vanse queixar porque dirán, logo fiches de aquel e a min non. E eu tampouco non me gusta eso, Abelino, porque todos son ourensanos de pronto. Bueno, pero eles saben que os levamos no corazón. O que pasa é que vida temos a que temos. No corazón levámonos a todos, pero claro. Se queres que fagamos algo, podemos pensar algo con esto dos clones, ahora que estamos no cine. La inteligencia artificial. Inteligencia artificial, clonarnos un pouco. O mellor tilleu xa non somos tilleu. O mellor son dous clones. Mira, xa como nos poñen as luces. Xa nos veñen as luces. Cando dixeches as arrugas xa cambiou a iluminación. No, é que sabes que pasa, xa estou preparando as luces para decir os nosos nomes e poñelos aí en luz de neón. Abelino, mira, Abelino Jacome e Marina Sánchez. Nominados estamos, Abelino. Nominados estamos. A cuestión é, daránnos o premio? Pois non o sei, pero para nós o premio é Ourense. Entón, nos premiados xa nos sentimos cada día, non é así? Claro, nós tamén estamos facendo o que nos gusta, no sitio que nos gusta. Ca xente que nos gusta, de algún xeito somos privilexiados. Eso non quita que a veces traballamos arreo, está feo que o diga eu, a veces algunhas veces demais. Pero é o que ten traballar no que che gusta. Bueno, pero volvemos a repetir aquela reflexión de cando teñamos que facer a escolleita, a quen escolleremos? Porque claro, despois
van ter ciúmes uns dos outros, de pertencer, de estar no canal. Xa sabes ti que enseguida se fala de que ao mellor con este temos un tal ou temos un cual. Pois iremos en función do que poidamos, non? En función do que poidamos. Se alguén se sinta ofendido, que nos lo diga, pa seguinte lle imos. Que nos lo diga sin cortarse. Acritude tampouco. Sin acritude. Mira, a min gustaríame que houbera desestado, pois perdona, cariño, non podemos chegar a todos os sitios. No. Donde vas facer a seguinte presentación? Onde vas a estar? Pois a seguinte, deixaremos a outro, estaremos contigo. Isto pasa nos ca portada da revista todos os días. De nosa xente do redor. Claro, que todos queren portada, claro, pero é que portada só hai unha. Claro. Podemos meter algúns nas partes interiores, pero portada hai a portada. E o número de páxinas tamén hai o número de páxinas. Bueno, pero realmente, calquera dos que vayan, aínda que sexa no interior, son a nosa xente, son verdadeiros artistas. Se me acaba de acordar. Que? Pois resulta que me dixo Armando González, a quen sabes que admiro moito e quero, que vai levar a nosa revista porque coñeceu unha xente da Fundación Penzol. E queren ter a nosa, sabes que a Fundación Penzol, cando hai que consultar algo da cultura galega, hai que ir aí? Hai que ir á Fundación Penzol, porque ali teñeno todo, non? Sí. Entre eso todo, tamén consideraron que era moi interesante ter a nosa revista. Ai, que guai. Entón, pois, xa lle estou preparando os números, me decía se podía ir eu digo, bueno, para que? Se xa vas ti, que mellor representante de nosa xente de Auténtico redor. embaixador maravilloso. Aparte, sabes que elegante viña hoxe, que clase, clase, estilo, categoría. Entón, pois casi mellor. Bueno, é que da Fundación Carlos Velo, hoxe ten que estar aquí, claro. como embaixador tamén da cultura, unha vez máis. Oye, por certo, se me permites, non? Sí. Quería facer un recordatorio e un agradecemento, un agradecemento a Carmen Leite Cuello. A Carmen Leite, que é da xente do redor, que está aí sempre apoiándonos, e a pesar de que, bueno, ten o seu traballo no Parlamento Europeo, tamén ten netos e ten vida propia, pois eu non sei onde saca o tempo, pero tamén ten tempo para estar connosco e para apoiarnos. En moitas ocasións. Moitísimas. E, bueno, a labor que están facendo ca Fundación Carlos Velo, non son eu quen para valorala, pero creo que está a vista de todos os ourensáns. Fan a cantidad de actos increíble, o que puxeron en valor Cartelle, porque queiras non queiras, a terra de Carlos, pois foi valorada. E a cantidad de libros que se levan feitos xa sobre a vida. Esa coordinación con que? Con Argentina, non? Con México, perdón, con México, co pobo de México, que ainda que agora está vendo este tema, pero non, xente mexicana, seguimos sendo irmáns, non polemicemos co que non ten fundamento. A cultura ten que trascender a esos pequenos miserias políticas. Sí, non. Os lazos da irmandade prevalecen por encima de todas estas cousas. Porque por riba de todo, pois está o que diste, irmandade, como está intercalado no noso propio folclore, o folclore mexicano. Date conta que ti vas a unha verbena e casi imposible pasar sin escoitar unha ranchera, non? E nós mesmos, nas nosas presentacións, pois virá o amigo Máximo, Masi de Masideza, mandamos un saúdo tamén. Saúdo Masi, Nico. Bueno, sempre está ca súas rancheras e sempre está a súa. Bueno, nada, que... Creo que vamos a esmorecer, que xa non nos van, porque vexo que nos fan as señas. Xa nos avisan, porque os nosos nomes están a punto de ser pronunciados. E pronto esa copa, esa calpurnia, estará nas nosas mans. Diseñada por Acisclo Manzano. Diseñada por Acisclo. Bueno, nada. Que queremos. Adeus.